Impulsado por ribadumienses, secún percorrido que transcorrerá case que de xeito íntegro pola localidade. Este é a carta de presentación do primeiro Rally Mix Concello de Ribadumia, unha proba de automoción puntuable para o Campeonato Galego de Rally Mix. Xurde porque aquí na zona de Pontevedra non había ningún rally destas características, entonces aquí hai moito aficionado, moita xente que lle gusta isto. É verdade que facía moitos anos que non se facía o Rally do Albariño, que era o que pasaba por aquí pola zona. Entonces, por eso, nos veu a facer algo aquí, para a xente de aquí, non? A proba, por ser a primeira vez que se organiza, está a xerar moita expectación na localidade. Non pensei que fora a haber tanta expectación, tanta xente falando do tema, pero a verdade é que si, hai moita xente falando do tema e que está moi interesada no rally. O rally vai se desenvolver entre o 24 e o 25 de xullo. O trazado mestura terra e asfalto, superando os 10 km de lonxitude. É un trazado, para min, a ver, como é cerca da miña casa, é bonito, non? Pero é un trazado rápido, é un trazado que ten zonas lentas tamén, ten zonas rápido e lento, ten de todo. Entonces, é un trazado que a verdade é que hai que conocelo para ir un pouco rápido. A participación máxima nesta proba vai ser de 160 corredores. Na organización confían en que haxa unha boa resposta por parte dos pilotos e tamén por parte do público. Neste caso, coa dificultade engadida de preparalo todo seguindo os protocolos anti-Covid. Hai que facer máis cousas para que a xente non entre, para que a xente vai aos tramos a disfrutar o que é da carreira. E despois do resto, a verdade é que se nos complica moito, porque é moi distinto organizar un rally para todo o mundo como era antes a organizar agora con este cousa que hai, non? A proba xa ten tramitados todos os permisos necesarios, un seguro de responsabilidade civil e unha póliza de accidente deportivo.